O escritor Noel Clarasó dicía co seu humor ácido que un home de Estado é aquel que pasa media vida facendo leis e a outra media axudándolle aos seus amigos a que non as cumplan. Desenganémonos, a corrupción é algo que podemos atopar dende que as sociedades se organizan como tal. Xa aparecía en Exipto, documentada, en Grecia e tamén en Roma. Pero non fai falta que me vaya tan lonxe. Nas democracias occidentais a corrupción dá moito que falar, porque hai unha opinión pública, uns medios que dun xeito máis ou menos obxectivo, máis ou menos afín a un determinado partido, informan aos cidadáns da corruptela que hai ao seu redor. Tamén é certo que estas corruptelas non sempre pasan aos políticos a factura que deberían. No caso do Estado español, isto pode deberse á desconfianza do cidadán no político. Hai unha especie de deterioro da vida política que se veu moi incrementada polo franquismo, que era un réxime especialmente corrupto. Por tanto, o cidadán non cree que o político poda servilo de xeito desinteresado, sempre pensa que vai ter que devolver algo. Tamén é certo que sería moi perigoso relacionar a corrupción con un estado meramente cultural, porque as causas non hai que buscalas nunha mala cultura ou nunha falta de regulación. Haina que buscar na politización das institucións públicas. As administracións máis proclives a caer na corrupción son aquelas que teñen un maior número de empregados que deben o seu cargo a un nomeamento político. E aquí sí que hai un contraste significativo entre o Estado español e as democracias escandinavas na que a corrupción é moi baixa. Por que? Porque pode haber unha cidade na que centos de persoas teñen un salario que depende de que o partido X gaña ou non as eleccións. Isto enlaza coa idea que xa mencionei de que a política hai que estar nela por interese e non por servir a unha comunidade. Ademais, isto provoca a súa vez que existe toda unha cadea de persoas que están dispostas a non denunciar unha serie de actos ilícitos en favor dese obxectivo de gañar as eleccións. Precisamente, isto tamén enlaza coa tentación do financiamento ilegal, de tratos de favor a cambio deses cartos para gañar as eleccións. A min o panorama lembrame un pouco a Gangs of New York, onde o goberno dunha cidade estaba completamente capturado por redes clientelares, por non decir casi criminales. Uns anos despois, a corrupción descendía grazas a que se facían certas reformas institucionais, como pasar dun goberno strong mayor, que era un tipo de goberno no que predomina no Estado español, no que unha persoa e a súa corporación teñen moitísimo poder, polo denominado city manager, que inclúe mecanismos que reducen o grado de dependencia política. Precisamente o city manager ou algunha variante foron adoptados nas administracións locais deses países europeos nos que a transparencia sí que é todo un adaliz. Por que? Porque hai un directivo profesional que xestiona a organización administrativa ou ben porque hai que facer amplos pactos con outras forzas políticas. En definitiva, que a continuidade da función pública debe ser polo mérito e non por afinidades políticas. E tamén que son sociedades socialdemócratas relativamente homoxéneas nas que non se tolera que ninguén saque vantaxe por nada que non sea o seu propio mérito. Por lo tanto, non se malgasta en políticas públicas, non se malgasta no estado do benestar, senón en malos políticos ou máis ben en institucións erróneas que permiten a estes políticos tecer as súas redes caciquís. E falando de cidadáns, que somos os que temos que loitar contra iso, é certo que hai unha microcorrupción ou corrupción inconsciente, unha especie de dobre moral que ven dicindo isto de a min a corrupción preocúpame mentras que non me perxudica a nivel persoal. É dicir, está mal que un político roube, pero todos alardeamos ou en algunha ocasión de ter evadido algún imposto. Por lo tanto, isto crea unha dinámica moi perversa, porque a microcorrupción sempre vai aparellada da macrocorrupción. Por lo tanto, mudar o rumbo é posible, pero debe haber unha forte implicación dos axentes sociais. Suecia pasou de ser un país pobre a un país altamente industrializado, baseándose sobre todo en tres patas. Inversión en educación, o espírito emprendedor e unha burocracia moi eficaz, que, por certo, son tres patas moi relacionadas entre sí, e unha burocracia totalmente desprovista de corrupción. Tomás Moro dicía que se a honra fose rentable todos seríamos honorables, e que en realidade sí que é rentable, só hai que inculcalo e practicalo.